Moi boa tarde, míster. Bueno, que crónica facemos do partido? Bueno, antes de nada, antes de contestar esta primeira pregunta, durante toda a semana non tive oportunidade e, bueno, quería agradecer ao Real Cruz Celta que me dera esta oportunidade de poder entrenar a adestrar a este equipo, porque nos metemos en playoff e, bueno, foi unha situación un pouco rara a celebración porque non o fixemos no campo e, bueno, quería agradecer ao club, quería agradecer ao anterior cuerpo técnico que penso que foi o clave para o desenrolo deste final de temporada e bueno, ao final pois si fomos capaces de conseguir ese playoff, pois bueno, acordarse do anterior cuerpo técnico que penso que foi importante no devenir da competición. O partido, pois bueno, penso que foi un partido onde na primeira metade o Celta a fortuna foi moi superior ao rival e na segunda, pois bueno, non ser capaces de materializar ese segundo gol, pois ao final o rival sabíamos que nos iba a empusar, que nos iba a meter na nosa área con moito centro e así foi, non? Acadaron un empate aí nunha falta lateral e bueno, nos temos que ir con un punto para Vigo. Cambiou moito o partido, non? Dun tempo a outro, daba a impresión de que na primeira parte chegabades con moita facilidade, pero na segunda foi totalmente contrario, non? Bueno, a partir do minuto 15, a mellor da segunda parte, porque penso que o inicio da segunda parte, penso que nós tamén estivemos mellor que eles. O que pasou é que o Orenteiro, despois da primeira mitade onde non estuvo cómodo, igualou o sistema, nesa igualdade de sistema, pois, bueno, estiveron eles mellor que a nós, foron máis profundos, nos señalaron moita superioridade, sobre todo na banda dereita con Pibe Jordan, e aí sí que nos generaron bastantes problemas, sobre todo no costado dereito. A partir de aí, pues, bueno, sacaba moitos centros, é un equipo que concentra o remate, un equipo moi perigoso, pero, bueno, me vou a quedar co bo rendimento do equipo. Penso que na primeira metade fixemos unha primeira parte espectacular, ante un Arenteiro que na súa casa sempre é un equipo moi forte, apenas tivo situacións de chegadas, non? Logo, pues, bueno, é certo que o partido dura 90 minutos e ao final, pues, bueno, temos que dar por bo este punto final. Considera o susto? No. Eso a min de que unha parte para cada equipo a min non me sirve. Se na primeira metade o resultado vai 0-3, pois seguramente a segunda metade non sería a mesma. Falabas tamén agora de alegrabas que dabas as gracias, non, por a promoción, pero eso tamén tiñas un pouco os sentimentos compartidos, non, porque xogaba o teu equipo con a Casa Riana a promoción, o partido de ida. Sí, bueno, lógicamente, cando estamos nun clube como Celta, pois estamos pendientes un poquinho de todo o que sucede nas categorías, nas diferentes categorías, lógicamente sí, un equipo que traballamos moitísimos meses con esos xogadores, bueno, tamén pendentes dese resultado, ese 0-0, e bueno, o Gallá na volta poden ser capaces de pasar a eliminatoria.